grupo mixto sobre as actuacións que debe levar a cabo o goberno galego en relación coas bases do concurso para a contratación do servicio de producción de dobraxe en lingua galega. Esta iniciativa tense presentado unha emenda por parte do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra a súa autora, o grupo proponente, señora Mónica. Gracias, presidente. Bueno, sí decir que vou aceptar a emenda, sí decir que esta proposición de lei, bueno, xa ten un tempo, máis a trouxen porque neste ano que estamos, no presente, no ano 2016, vence o que a prórroga da concesión que ten a Radiotelevisión Galega. Entón, bueno, vou a estar un pouco explicando, ¿no? O sector da dobraxe en Galiza, que naza a comezos dos anos 80, recibiu o maior pulo co nacemento da Televisión Galega. Foi fundada no ano 1985 facendo uso da facultade prevista no artigo 37 do Estatuto de Autonomía do ano 1981. A súa lei de creación do ano 1984 foi modificada pola recente lei 9/2011 dos medios públicos de comunicación audiovisual de Galiza, texto que sinala como principios inspiradores no seu título primeiro a promoción e difusión da cultura e lingua galegas, así como fomento da producción audiovisual propia, e establece como obxectivo do Servizo Público de Comunicación Audiovisual a promoción e o emprego da lingua galega. Se ten demostrado, non, dende o inicio, a potente forza como ferramenta normalizadora no uso da lingua e na difusión da cultura, non? Un distintivo que ofrece unha programación íntegramente en galego, non, frente a, ou dentro do, ou nun medio do panorama audiovisual cunha variada e múltiple oferta noutras linguas. A producción cultural na lingua propia cobra máis importancia aínda, non, converténdose na maior ventaxa competitiva. A importancia da dobraxe na Comunidade Autónoma de Galiza radica en ser instrumento fundamental de normalización lingüística. Un feito, por exemplo, non, a tirada media dun libro que, según datos, bueno, isto xa do 2007, eran de 1643 exemplares, a tirada dunha película dobrada nese ano podía perfectamente multiplicarse 100 por esa cifra. Segundo fose film, cunha programación axeitada, podía multiplicar por 200 ou 300 a devandita cifra. Multiplican, bueno, esta audiencia, non, polos 365 días do ano, e as cifras abondan, non, para ilustrar a importancia imensa e exponencial, bueno, de todos estes anos que tivo a dobrase como medio de creación e consolidación da nosa lingua e da nosa cultura, non? Os objetivos da normalización recollidos na normativa legal autonómica, e particularmente os dirixidos aos medios de comunicación, non? Pero hoxe, desgraciadamente, a día de hoxe están en retroceso. Sí que é certo que nas últimas contratacións feitas, non, foron un golpe definitivo, non, para os dereitos laborais do colectivo de profesionais, non, de dobradores e dobradoras. Entón, nos últimos contratos había grandes eivas, como era que incorporaba, non, novos proveedores nun sector precario e que, bueno, se veían incluso reducidas as horas de dobrase, non, licitadas pola TVG, e que a diferenza de porcentaxe entre o primeiro e o segundo proveedor, pois, digamos que se posibilitaba posicións de forza no mercado, que non se ponderaba suficientemente o criterio de calidade no proceso licitador, que existía unha gran discriminación entre traballadores e traballadoras e as empresas contratadas por meses, non? E había unha serie de circunstancias dentro dos pregos das condicións. A lei de normalización lingüística, no desenvolvemento do artigo 5 do Estatuto de Autonomía do 81, que fora aprobada por unanimidade, non, volvo a remarcar, non, o galego como lingua usual nas emisoras de radio e televisión e nos demais medios de comunicación social sometidos á xestión ou competencia das institucións da Comunidade Autónoma de Galiza. Fomentar a producción, a dobrase, a subtitulación e a exhibición de películas e outros medios audiovisuais en lingua galega, non? A concreción práctica deses mandatos fíxose co Plan Xeral de Normalización Lingüística do ano 2004, por certo, non, en época do presidente Fraga. Tal plan, con respecto aos medios de comunicación e industrias culturais, establecía como se objetivos xerais aumentar a presenza da lingua galega nos medios de comunicación de masas, nas industrias culturais, editoriais, audiovisuais, cinematográficas e outras, na publicidade, e asegurar que este sector galego, non, de calidade, en o que se conxugara autenticidade, estandarización e funcionalidade, e tamén era promoción dos medios galegos ofrecer unha programación bueno, de prestixo da propia lingua. E entendemos que a compañía da Radio Televisión Galega está definida pola prestación dun servizo público, mas non sería a única, aínda que prácticamente a nivel político sempre se enfocou cara a este organismo, ¿no? E tamén, bueno, incluso dende palabras, dende a propia Real Academia Galega, ¿no? Alabando que era a labor dos equipos de dobras en galego, ¿no? Sobre todo
todos os traballadores, non? Dende productores, traductores, lingüistas, administradores, técnicos, técnicas, directores, actores e actrices, e etcétera, non? Que se foron adaptando, non, aos niveis exixentes e o estándar, non, de calidade dos propios técnicos da Televisión Pública Autonómica, que foron marcando nestes anos, non, dende o inicio da Radio Televisión Galega. E, bueno, que todo este esforzo, que foi moi valorado polos propios lingüistas, non, que había un gran esforzo na dobraxe, non, para a mellora da calidade, eran moi superiores a outros produtos, non, sobre todo a veces malo o reseditamento expreso de empresas de dobraxe e de grupos de actores. Se posibilitaba unha maior corrección oral, non, das mensaxes. E, bueno, e dende outra vez a propia Academia, Real Academia Galega, no que consideraba que o estándar de uso público da lingua galega establecíase mediante o concurso de diversos axentes que contribúen ao prestixo e a valoración social. Non, a labor dos equipos de dobraxe é fundamental para a consolidación dun estándar correcto, non? Que se entende que o actual nivel alcanzado dos dobradores e dobradoras era satisfactorio, non? E que podían operar como receptores dun modelo de referencia positivo. Decir, non, que nas últimas estatísticas a nivel do uso do idioma da nosa lingua, que descendeu moito, sobre todo entre a xente nova e urbana, sobre todo tamén a perda de transmisión familiar e a insuficiencia de medios normalizadores. O galego non ten un serio problema porque aínda non deu contido a perda de falantes ocasionada por históricas políticas de desprestixio e prexuicios sociais, non? As iniciativas normalizadoras non lograron a erradicación deses prexuicios e dos medos aos usos da lingua galega. Entón entendemos que se justifica, non, moi ben, non, a actividade profesional, pero non, eso non vai equiparado, digamos, aos investimentos, non, que se fan, que de feito, bueno, foron menguando. De feito, non, durante a última década si se foi incrementando o número de colectivo de traballadores e traballadoras, non, porque tamén había que satisfacer unha demanda, sobre todo de mercado, atopando voces novas, non, e, bueno, prácticamente o sector se atopa nunhas condicións bastante lamentables, non, se está desmantelando. E, bueno, tamén o que comentaba antes, por mor da crise, non, que hubo unha diminución orzamentaria do propio organismo da Radio TVG, e, bueno, nos últimos exercicios, que se pasaba dun 18,8%, que era uns 121,5 millóns, e no 2011, 99,4, non? Eran os previstos, tampouco sabemos exactamente se son os reais. Vemos que o que se refira a dobraxe e subtitulación, a diminución foi moitísimo maior. E, bueno, tamén, dende a entrada en vigor do concurso de adxudicación para a contratación do servizo de producción de dobraxe en lingua galego e sonorización de diversos tipos de obras audiovisuais, na TVG ningún dos exercicios se chegou a gastar as cantidades orzamentadas. Si comentar que, bueno, si hubo unha reducción considerable, bueno, de feito, bueno, se falaba nos últimos tempos de 1,5 millóns, pero, bueno, non hai unha constatación fixa deses datos. De feito, si se requeriron e non se ofreceron tal como se pedían. E, bueno, si contar un pouco a realidade, non, destas empresas de dobraxe, que tamén se sinter prácticamente actividade, non, incluso, bueno, regulacións de emprego, acumulación de atrasos nas propias nóminas de traballadores e traballadoras, ou incluso, bueno, que están en mans incluso de fondos de investimento estranxeiros. E, bueno, si é certo que este sector prácticamente, ¿no?, se elevou hacia un solo a que era a Radio TVG, ¿no?, a dependencia da que este propio organismo propiciou, ¿no?, polos volumes de contratación, ¿no?, que deixan as empresas tamén o límite da viabilidade. E, bueno, un pouco tamén era comentar, ¿no?, as preguntas que si se fixeron sobre os distintos colectivos, non, a canto ascendían as adxudicacións, sobre todo no que era a produción allea, non, nos últimos ten que ir rematando. Vale, e cal era o procedemento, non, a hora de analizar a problemática, e incluso unha cosa importantísima, non, para a normalización lingüística, para a inmersión lingüística neste país, o que os controles lingüísticos da propia publicidade e dos propios programas de televisión. Entón, bueno, era un pouco este tipo de os tres puntos que vou abordar, incluindo, bueno, os que presento a BNG. Moitas grazas. Grazas a vostedes.